Se te discriminan polo teu sexo, sofres sexismo. E se te discriminan pola túa raza, sofres racismo. Pero, e se te discriminan pola túa idade, como se chama? Idadismo. A palabra aínda non aparece no dicionario da Academia. Pero non importa, porque dende o digo chueu facemos un chamamento para que se inclúa. Porque si, podes sufrir discriminación por ser demasiado vello ou demasiado novo. E que haxa unha palabra para definilo tamén pode axudar a solucionar o problema. Digo chueu.